O duelo entre o Rotogal Boiro Voleibol e a Universidade de Valladolid da Superliga Masculina 2 converteuse nunha auténtica festa deste deporte. Sen xogarse nada ningún dos dous equipos asentados na zona media-baixa da clasificación e coa permanencia asegurada, os dous equipos saíron á pista do Polideportivo da Cachada a dar un bo espectáculo. Os boirenses terminaron finalmente levándose a victoria no tiebreak por 3-2. O Rotogal, que tivo en Pablo Nieto un dos seus mellores homes en ataque, puido contrarrestar tamén o acerto de Antonio Rodríguez e Sergio Santamaría no bando rival para facerse finalmente coa victoria. Ha fallado unha única xornada para o remate da competición na súa fase regular, os boirenses sitúanse na sexta praza con 22 puntos. A vindeira fin de semana despediránse por este ano da competición, xogando en Dumbría, rival que ten os mesmos puntos ca eles. Precisamente aproveitando o derradeiro encontro na casa ante a súa afección, o club decidiu renderlle tamén un recoñecemento especial ao principal patrocinador dos equipos da base, Geal Sarrianxeira, a quen lle agradeceron a colaboración ao longo das últimas tempadas. Por parte da conserveira asistiu ao acto a súa directora de Relacións Institucionais, Margarita Hermo, que non dubidou en participar na foto de familia a pé de pista con todos os equipos da base do club.